un plan director para o Parlamento. Eso estou na fase de a ver se o aprobamos, porque tú daraste conta que aquí cambiamos moitas cousas, pero, por exemplo, esa fachada non pode estar así. Este edificio é un edificio singular, un edificio con moita historia, e este edificio hai que, de vez en cando, que nunca se fixo nada por afora, hai que conservalo. Entonces, unha das cousas importantes é reformar todas as fachadas. Toda a fachada ten que ser, sobre todo ahora que temos iluminación de noite, que temos tal, é un edificio singular. Eso vai a ser un traballo importante. Hai que mellorar dependencias dentro do propio Parlamento. Cada cousa ten o seu momento. Eu o que anunciei naquele momento era que sí, que efectivamente estaríamos o que sería a miña última legislatura. Pero, sin máis, as cousas hai que ir vendoas. E sin máis. Eu o que me sinto é aquí moi cómodo, me sinto con, bueno, pois que ainda teño que facer aquí esta... Que decíamos antes, xa que vamos facer esas obras, terá que inauguralas, Miguel Santaliz, esas obras do Parlamento. Bueno, o importante é que se fagan as obras, que se lle dé unha voltiña a isto que sí que é necesario.